Moi boas tardes a todos e grazas por estar aquí nunha nova edición das conferencias do Anuario Brigantino, cita máis que consolidada no calendario cultural de Betanzos. Durante todo o mes de marzo teremos ocasión de coñecer algo máis do noso pasado grazas aos estudos que aquí se presentarán e que posteriormente se publicarán no Anuario Brigantino. Parque do Pasatempo ou o mundo en Betanzos. O título destas xornadas non podía ser máis atinado, xa que representa perfectamente a vontade coa que naceu esa obra de don Juan García Naveira, unha obra sorprendente, chea de significados, que nestes días ademais foi nomeada pola Xunta de Galicia como ben de interese cultural, obtendo o recoñecemento que merece e abrindo un campo esperanzador para que moitos aínda coñecemos como Horta de don Juan. Este ano 2020 contamos con uns conferenciantes que comparten unha serie de características que me gustaría poñer en valor. En primeiro lugar, o seu énfase en centrar as súas investigacións na historia local. Sei de boa man que os investigadores que pasan habitualmente polo noso arquivo municipal son ademais todos betanceiros, e permíteme, Pilar, que te inclúa tamén nese saco, porque sei que a tua infancia estivo ligada á nosa cidade. E non menos importante, a xuventude que todos teñen e a seriedade dos seus traballos de investigación que nos permitirá abordar neste mes de marzo as diferentes lecturas que se poden facer das obras dos irmáns García Naveira. A todos eles e ao público que hoxe nos acompaña, quixera mostrar o meu máis sincero agradecimento e hoxe dun xeito especial a profesora da Universidade de Santiago, Pilar Cajiao Vila, que logo será presentada por Ángel Arcai, e que este ano é ademais de conferenciante, coordinador xunto ao director do Anuario Brigantino, Alfredo Erias, deste ciclo. Para os dous tamén o meu especial agradecemento polo seu esforzo. E agora os deixo con Alfredo Erias. Señora Concelleira de Cultura, autoridades, Pilar, amigos e amigas, ante todo, moi agradecida pola vosa presencia e simplemente dicirvos que a filosofía e a organización deste ciclo arredor do pasatempo deriva dunha conversa entre Ángel Arcai e máis eu. Ángel e os seus compañeiros e colaboradores levan facendo nos últimos anos unha gran labor de investigación e difusión dos valores patrimoniais do pasatempo, creando e publicando, ademais, en internet, a estupenda revista digital Casa dos Espellos, revista poliédrica da cultura galega. É lógico, por tanto, que sexan eles os protagonistas destas conferencias e agradézolle moito a Ángel todo o seu traballo organizativo á miña beira. Felizmente, ademais, cando xa estaba moi avanzada a organización, o pasatempo foi declarado BIC pola Xunta de Galicia e todo iso fai que este ano sexa absolutamente coherente que adiquemos o ciclo ao pasatempo e ao contexto que o arrodeou. O vindeiro día 12, Sara Fraga Pérez pronunciará a conferencia Sempre houbo ricos e pobres, a convivencia da moda parisina das García Naveira cos últimos resquicios do traxe tradicional galego. O 18, Daniel Lucas Teijeiro falará do Parque do Pasatempo como unha finca museo. E finalmente, o 26, Ángel Arcai Barral, coordinador comigo do ciclo, pronunciará a conferencia Que é o Parque do Pasatempo, Arte, Capricho e Iniciación. Pasolle agora a palabra a Ángel, que fará a presentación da profesora Pilar Cajiao Vila, a quen, desde logo, lle agradezo moito a súa presencia hoxe aquí. Bueno, gracias a todos por vir hoxe aquí, boas tardes, e gracias tamén a Alfredo por estas palabras, porque, bueno, imaginaredes que para alguén que estudia historia, que de repente che digan isto a unha persona como Alfredo, con todo o traballo que leva detrás do anuario de investigación local, de historia local e demais, pois, bueno, é un empuxón importante. Non sei se coñecedes a nosa revista, chamase Casa dos Espellos, na honra dun pequeno edificio que había no Parque do Pasatempo, que estaba á altura do Camiño do Carregal, que, bueno, unha especie de copia que Juan García Naveira fixo dunha Casa dos Espellos que viu na Exposición Universal de París. Era unha pequena caseta na que ti entrabas e estaba chea de espellos cóncavos e convexos que daban unha imaxe así distorsionada de todo o que tiñamos ao redor. Pois collimos ese nome para a revista precisamente porque pensamos que o Parque do Pasatempo admite moitas visións. Podémonos achegar ao Parque do Pasatempo dende moitos puntos de vista. E isto é a filosofía un pouco destas xornadas. Queríamos traer hoxe aquí a este Parque do Pasatempo, a esta pequena enciclopedia, para que cada un de vos vise pois como se pode abordar, neste caso, pois dende o movimento migratorio que nos vai a contar hoxe Pilar. Para a semana Sara falarnos da historia da moda, como a través da historia da moda podemos sacar moitísimos datos, como se fosen documentos históricos prácticamente, para coñecer o pasado deste sitio.
Logo o meu colega Dani vai dar aquí unha masterclass de todas as referencias artísticas que hai no Parque do Pasatempo. Ese día xa podes vir preparados porque vai ser completo. E logo, por último, bueno, pois unha pequena visión de tratar de enfiar todas as pezas que hai no Parque do Pasatempo para verlle o sentido. Dito isto, quería agradecerle tamén ao Concello de Betanzos porque, bueno, eu non creo que estemos nunha nova etapa, senón que ca declaración de ben de interese cultural do Parque do Pasatempo pechouse unha etapa anterior. Foi como unha especie de punto e aparte e agora sí que empeza pois un novo momento para este lugar. Así que, bueno, que mellor que comenzar con estas xornadas e tendo con nos unha voz tan especializada como é a de Pilar. Vexo por aquí a moitos antigos alumnos dela, ela é profesora titular da Universidade de Santiago, pero ademais tivo, entre outros cargos de importancia, pois era directora do Arquivo de Migración Galega. Ela estivo sempre vinculada dende 1990 que presentou a súa tese, que ademais, se non me equivoco, titulábase Participación Económico-Social de la Inmigración Gallega en Montevideo 1900-1979, estivo sempre ligada ao estudio da historia de América, da historia de Latinoamérica e dos movimentos migratorios galegos. Entonces pensábamos que era a mellor ponente para comenzar hoxe porque nos vai dar unha visión de contexto de todo o que vamos a ver despois. Vai nos explicar como era ese momento no que naceron os García Naveira e como era toda a vida que os rodeou eles con seus viaxes para Argentina. Así que, sin máis, Pilar, moitas gracias por vir hoxe aquí porque, aparte de unha boa amiga, sempre és unha profesora que se presta para este tipo de cousas. Gracias. Esto, aquí está. Sí, estíos. Non tens que acercarte máis. Bueno, moi boas tardes, casi xa noites. Agora son eu a que teño que agradecer, por suposto, os organizadores das xornadas, a Alfredo, a Ángel, que ademais son dúas columnas vertebrais da historia de Betanzos, pola dirección do Arquivo 1, pola dirección desa magnífica revista que de verdade recomendo, Casa dos Espellos, na que estou no Consello Editorial por unha xentil invitación da Asociación de Amigos do Pasatempo e, por suposto, tamén ao Concello de Betanzos. Os profesores universitarios e os non universitarios, os profesores por defecto para nós o ano comeza en setembro, o sea, non en xaneiro, así que contando desde setembro é a segunda vez que estou aquí en esta sala por iniciativas similares, non? Que sempre redundan no beneficio da vila de Betanzos e polo tanto para mí é unha verdadeira honra que en estas ocasións, nas dúas ocasións se me convida a estar aquí. Eu decía, bueno, vou contar o mesmo, que vaya rollo, pero, bueno, a insistencia de Ángel de Alfredo, pois desde logo non debín de deixar tan mal sabor de boca cando me convidan a vir de novo, non? Efectivamente, claro, o tema do pasatempo sobre o que van a discurrir fundamentalmente as charlas que van a vir despois da miña, pois ten unhas coordenadas espaciais, unhas coordenadas temporais, e sobre todo explícanse solo si coñecemos algo de un fenómeno que foi de unha relevancia indiscutible para a historia do noso país, do país galego, non? Porque a maiores da importancia histórica que xa foi suliñada polos expertos, polos investigadores, etcétera, deixou tal pegada na memoria colectiva de Galicia que cando a calquera persoa se lle pregunta así, calquera persoa con outras formacións, etcétera, se lle pregunta acerca dos vencellos de Galicia co mundo exterior, inmediatamente di a inmigración. Efectivamente, Galicia tivo relacións co exterior, pero o que máis relacionou, e ademais diría eu, co mundo mundial, foi precisamente o feito migratorio. E ademais de esa importancia colectiva, pois eu casi que me atrevo a asegurar que non hai casa en Galicia donde non teña habido en un momento histórico ou en outro un emigrante. Pode quedar máis ou menos lonxano
os meus alumnos saben que eu fago esa reflexión na clase sempre, non? E ao principio, houve inmigrantes na túa familia? Todo o mundo di, no, buscade, mirade, preguntade. Entón, en unha xeración ou en outra, a pouco que rasquen na memoria familiar, pois atopan con esa presencia do fenómeno migratorio. Eso constitúe, por un lado, parte dunha memoria familiar de carácter individual, de carácter privado, pero que é a única que sumando as todas esas memorias individuais, pois a investigación foi quen de saber algo máis, cada vez máis, deste fenómeno que durou pois aproximadamente máis de 150 anos con toda a seguridade. A inmigración galega foi un fenómeno de matriz europea. Efectivamente non fomos os únicos emigrantes, sino que formamos parte de un éxodo extraordinario que mobilizou a máis de 50 millóns de persoas que entre 1850 e 1950, por tomar así unhas datas marco, arriba ou abaixo, cruzaron o Atlántico para dirixirse a novas sociedades que estaban entón en plena construcción, donde todo era posible, donde todo estaba por facer e, polo tanto, donde se podían desenvolver as inquedanzas, as esperanzas e os desexos de quenes partían de aquí. No caso da inmigración galega, ademais, unha das características que sí a pode diferenciar de outros povos europeos é que foi constante, continua, sin deterse nunca, porque outros países, outras rexións tiveron inmigración en tal período, en tal outro período, pero como vou tratar de demostrar, a inmigración galega foi un fenómeno de persistencia histórica de longa duración. Sabemos, todos os galegos sabemos, que esa inmigración foi aos máis diversos destiños, en América prácticamente ao conxunto dos países americanos, pero tamén sabemos que houve unha inmigración logo continental, que foi cara a Europa, e incluso unha inmigración intrapeninsular, que foi a Portugal, que foi a Barcelona, que foi a Bilbao, a Madrid, en distintos momentos, non? Ao redor deste fenómeno de trascendental importancia para a historia contemporánea de Galicia, que non se pode explicar se non é tendo en conta, pois houve ao longo do tempo numerosos debates acerca de si era un mal, si era un ben, si tiña aspectos negativos, si tiña aspectos positivos, unha visión, digamos, a que imprimiu carácter, unha visión rosaliana da emigración, unha visión típica de Castelao da emigración, unha visión, cuestionada por uns, xeralmente máis cuestionada que louvada, se é que se pode decir louvada, pero o que sí vense demostrando que desde logo tivo luces e sombras, que desde logo foi, unha vez que foi un feito, proporcionou a Galicia maiores beneficios que, aínda que resulte chocante, polo acostumbrados que estamos a esta visión de desestructuración da terra, de brazos que faltan, etc. Pero en termos xerais, máis beneficios para o proceso de desenvolvemento modernizador de Galicia que os prexuicios que lle podera causar. Tuvo varias fases. A primeira delas abrangueu, como dixen ao principio, desde mediados do século XIX ata 1930. A pouco que se pense, sobre todo os que saiban algo de historia, danse de conta de que esas datas coinciden precisamente co comenzo do auxe do ciclo capitalista mundial e ca crise, a primeira grande crise do capitalismo, o que sabemos, o que todos coñecemos como a caída da Bolsa de Nova York, e a primeira grande crise. Polo tanto, vai a ser un movimento que, como tal,
acompana e forma parte do ciclo propio do capitalismo, donde os emigrantes constitúen unha forza de traballo que, ao faltarlles nun lugar, trasladanse a outro para buscar mellores expectativas. A segunda fase, deixando polo medio entre ambas o éxodo político tras a guerra civil, que é o movimento do exilio, que ten características diferentes aos movimentos económicos, pero que tamén comparte algunhas destas características, digo que deixando ese impás polo medio, a segunda fase migratoria de Galicia ábrese nos anos 40, coincidindo ca posguerra da Segunda Guerra Mundial, e culmina cando esas oleadas que todavía marchaban a América trocan por outras que van aos países europeos en plena reconstrucción. Como decía tamén ao principio, durante todo ese tempo, desde 1850 hasta ben avanzado o século XX, conviven outras migracións de carácter interior aos lugares máis industrializados da península ibérica, e nos anos 80 todavía eran 80 do século pasado, aínda eran moitos os mozos galegos de determinadas comarcas que emigraban sistemáticamente a Canarias antes da crise do ladrillo e eso. Eu diría máis, eu diría que todavía na actualidade persisten os movimentos migratorios, son de outras características, involucran a outros perfiles de emigrantes, pero todavía Galicia expulsa poboación a cara ao exterior, que algún día terán que ser, estas mobilidades terán que ser analizadas. Polo que ten que ver ca migración a América, que é onde o título que leva esta conferencia, en Galicia comeza a albiscarse xa a altura con anterioridade a 1853. Por que dou unha data tan concreta? Porque 1853 foi cando se lexislou por primeira vez sobre a migración. A lei de migración primeira foi esta de este ano, e que de feito houbo esta necesidade de legislar porque salía ao paso de unha realidade que era máis que evidente, non? Que a xente marchaba, non só marchaba de Galicia, sino do conxunto da península ibérica, pero desde logo as cifras de Galicia xa en aquel momento iban por diante de outros contextos do mapa, non? Realmente está sempre esa pregunta, e cantos foron, cantos en conxunto marcharon desta etapa, digamos, pioneira da emigración de mediados do século XIX. Realmente hai moitas dúbidas, non? Porque non empezan a existir rexistros sistemáticos de saídas donde se contabilizan os emigrantes hasta 1882, co cual o principio hai 30 ou 40 anos que dificultan as fontes bastante chegar a algún tipo de estimación, non? Pero si sabemos que con valoracións en conxunto desde ese primeiro momento hasta que o ciclo total toca o seu fin, pois máis por riba de 2 millóns de galegos terían partido fora, cara a fora, non? No caso americano houbo moitos destinos. En termos de conxunto, e polo que sabemos hasta o momento, cruzando as investigacións feitas desde este lado e as feitas por investigadores e historiadores dos outros países do lado do Atlántico, o Río da Plata, xuntando Argentina e Uruguai, recibirían, polo menos neste ciclo clásico da emigración ata 1930, a maior cantidade de galegos, seguido inmediatamente de Cuba. Detrás viría Brasil. De feito, a
o numerosos que eran, isto non é novo, é ben coñecido, numerosos que eran no Río da Plata e máis en Cuba, fixo que a todos os españois por extensión se lles chamara gallegos, non? Logo xa serían o mellor gallegos de Cádiz ou gallegos de Castellón de la Plana, pero en principio era precisamente por ese volumen tan extraordinario dos procedentes de Galicia. Decía que en esta etapa, hasta 1930, despois estaría Brasil, e logo xa como destinos máis minoritarios, pero importantes por canto procederon de determinadas comarcas moi concretas, foron tamén os dos emigrantes que partiron cara a México, cara ao Perú, a Puerto Rico, a lugares ás veces moito menos que soan moito menos, pero sin embargo, vamos a ver, os emigrantes da Guarda na fronteira con Portugal, no Baixo Miño, cando falan de migración falan só de Puerto Rico e República Dominicana, porque foi a donde foron todos os daquela comarca, non? Entón, por iso, tamén hai que ter cuidado con esta cuestión dos volumes e das cifras, porque vense modificadas en moitas ocasións por zonas xeográficas de Galicia. Os Estados Unidos tamén recibiron moitos inmigrantes galegos en un ciclo moi particular, porque ás veces eran galegos que estiveran en moitas ocasións foron galegos que estiveron primeiro en Cuba e que logo remigraron aos Estados Unidos, foron galegos que estiveron primeiro en Panamá cando a construción do canal de Panamá e que logo tamén terminaron remigrando aos Estados Unidos, e incluso algúns deles procedentes destes lugares que digo, de Cuba, de Panamá, non foron os Estados Unidos e quedaron espallados por pequenos países centroamericanos onde as colectividades non son moi numerosas, pero sí chegan a ter unha certa entidade, non? Costa Rica, por exemplo, que apenas se menciona, pero sin embargo os emigrantes da Estrada constitúen cadeas casi seculares de migracións a Costa Rica, non? Entón, bueno, hai que ver a escala macro e tamén a microescala dependendo do que estemos a falar. Cando remata este ciclo a altura dos anos 30, como decía antes, por contracción da economía mundial, pola primeira crise do capitalismo, renóvanse as corrientes ultramarinas, porque vou deixar de lado todo o que teña que ver con Europa, etc., para centralo nas Américas, como indica o epígrafe da conferencia. Esta nova vaga, aínda que en número inferior á anterior, a de 1930, diríxese simultaneamente todavía a países que foran receptores tradicionais na etapa anterior, é dicir, pervive todavía a emigración cara ao Río da Plata, pervive a emigración cara aos Estados Unidos, cara a México, pero desaparece Cuba, casi desaparece. Moita xente pensa que os galegos deixaron de migrar a Cuba cando a Revolución Cubana, pero había moitos anos que os galegos xa non ían a Cuba, desde os anos 30, 40 xa chegaban a cuentagotas, e sobre todo nesta etapa xurde un destino novo completamente, onde os galegos non foran antes, que é Venezuela. Nos anos 40, ao finais da década dos 40, que é unha emigración que recordamos todos, nos anos 50, nos anos 60, polo auxe do petróleo, a aparición do petróleo e a fortaleza que adquire o Bolívar en aquel momento. Quen diría iso no momento actual, onde Venezuela converteuse nun país expulsor non só de inmigrantes que chegaron a él nun momento, sino de nacionais que por diversas razóns pois salen na actualidade, non? Ben, a evolución da inmigración en Galicia ao longo de todo este ciclo dividido en subfases tan dilatado no tempo, deixou, como decía ao principio,
pegadas de moi diferente cariz, non? Por exemplo, si pensamos nos aspectos puramente burocráticos que necesitou todo o emigrante como primeiro asunto que tiña que resolver antes de marchar, pois existe unha variadísima gama de tipos documentais que van desde os abultadísimos expedientes que tiña que facer un emigrante no século XIX, reunindo permisos, reunindo cédulas da parroquia, do alcalde, etc., as carteiras de emigración que xa expide o Consello Superior de Emigración a comenzos do século XX, a os pasaportes tal e como os coñecemos na actualidade, que levaron os últimos emigrantes, pois estes de Venezuela, non? Que xa iban con aquel pasaporte verde que todavía podemos recordar, non? Pero neste marasmo documental no que nos movemos os historiadores e donde somos capaces de, ou intentamos ser capaces de determinar causas, efectos, etc. Para o caso da emigración galega xa fomos chegando a algunhas casi que consenso, aspectos consensuados por bastantes de nós. Desde logo que a dimensión de fenómeno masivo, cando Rosalía canta "Iste vaise, aquel vaise", porque presencia como espectadora directa as saídas en aquel momento de tantísimos emigrantes cara a Cuba, que o poema chamase Pravana, esa salida imparable de todas as aldeas, de todas as vilas de Galicia ten lugar a partir de 1870, con claridade. E, bueno, as causas, digamos, son como sempre, son causas estructurais por un lado e coyunturais por outro, non? Os picos máis altos alcánzanse a estructura, sigue sendo un elemento causal, pero os picos máis altos alcánzanse en determinados momentos e por determinadas razóns. Estructurais eran o predominio de unha sociedade típicamente rural, de carácter eminentemente rural, con un sistema de propiedade da terra que aínda pervive entre nós, quero decir, un sistema minifundista que facía que fose casi que insuficiente para manter a propia familia e desde logo antieconómico a todos os niveis, pero sin embargo a terra vai a ter unha importancia fundamental que vou a mencionar inmediatamente, aínda que fose destas características, non? Estructurais foron ao longo das últimas etapas do século XIX a desarticulación constante e continua das economías tradicionais, do liño, da vide, etc., que sufriron por distintas razóns embates importantes en determinadas comarcas, e desde logo todo eso tivo unha relación directísima con estes fluxos que iban increcendo a medida que pasamos do século XIX ao século XX. A lentitude, aínda que houbo algúns cambios, a lentitude con que se implantaron para mudar definitivamente esa situación fixo que esas saídas fosen continuas, é dicir, que aínda que se melloraba en algún aspecto, en algún lugar donde se empezaban a redimir foros ou donde se empezaban a buscar alternativas de migración á cidade, a Coruña, a Pontevedra, donde fose, sempre había outros que todavía non chegaran ese tipo de cambios e espoleados polas informacións, porque é tamén o momento no que comeza a difusión da información, espoleados por esas informacións, os emigrantes comenzan a pensar en outros lugares ca pretensión de cambiar a súa vida.
máis alá houbo motivacións concretas en cada caso, porque prácticamente tense demostrado que a emigración foi unha estrategia de sobrevivencia, non? O sea, non unha estrategia diseñada, vamos sentarnos todos e vamos decir o que vamos, ti vas a emigrar, ti non, non, pero unha estrategia de algún xeito subliminal que obligaba a alguén da casa que tiña que marchar fora, non? Decidíase de algún xeito quen quedaba e quen tiña que marchar para precisamente non só acadar un futuro mellor para o que marchaba, sino tamén para acadar un futuro mellor para os que quedaban, gracias a marcha da persoa en concreta. E non cabe dúbida de que a meirande parte o fixeron por razóns de tipo económico, que non quere decir que emigraran os máis probes. Os máis probes nunca poden marchar, nin siquiera poden emigrar. Emigra quen algo ten, agora volverei sobre o asunto, pero por razóns económicas, por expectativa de mobilidade social, por un mundo que vían agotado aquí segundo momento cronolóxico por diferentes razóns, pero a súa decisión involucra en moitos casos ao resto da familia, porque, bueno, logo ese espello no que mirarse, ese efecto imitación, non, que tamén opera no imaginario colectivo, vai a ser o que dé a continuidade pois a todas esas saídas casi que imparables, non? Pero aparte estaban as coyunturas, é dicir, isto que expliquei tan someramente era o que estaba na persistencia, non, da estructura do país, pero logo estaban as coyunturas, non, coyunturas moi concretas que obligaban a tomar decisións nesta dirección, non? Por exemplo, as guerras, os conflictos bélicos, que houbo varios, máis dos que serían desexables, obligaban en moitos casos aos mozos a tomar por esa razón dúas vías. Había quen, porque era chamado a filas, aproveitaba, sobre todo no caso da guerra de Cuba, para despois pasarse a vida civil, unha vez que, se non morría na manigua, claro, pasarse a vida civil e quedarse en Cuba cando fora licenciado, ou había quen, polo contrario, por escapar do servicio militar que o iba a levar á guerra, a de Cuba, a de Filipinas, a de Marruecos, despois, pois emigraba para non ter que rendir un servicio militar que era entón obligatorio. Temos aquí, por exemplo, un soldado cubano, antecedente insigne de unha das persoas que está na sala de Ixoa, un soldado da guerra de Cuba que logo quedou en Cuba, non? Temos aquí, por exemplo, un soldado da guerra de Filipinas que era dai ao lado da Ponte do Porco. Este non quedou en Filipinas, voltou, pero emigrara antes a Cuba e por eso fora desde Cuba levado para a guerra de Filipinas, non? Cando estaban liberados de esta obriga de que xa non había guerra, cando a guerra rematara ou cando conseguiran evadir o servicio militar pola vía que fose, tomaban tamén o camiño da emigración. Tanto é así que durante o directorio militar de Primo de Rivera, que estaba en pleno auxe a campaña africana, non? Xa fora o desastre da Anual, os mozos non querían ir a quintas, cada vez iban máis novos, iban xa rapaciños moi novos porque xa non había xeracións bastantes para mandar ao RIF.
Entón, houve por parte do directorio militar medidas moi drásticas para reducir para que nadie escapara, non? Para que ninguén escapara do servicio militar. Pero aínda así, moitos enseñaban pois historias diferentes para evadir ese tipo de prestacións e, sobre todo, contábase ademais para iso ca colaboración dos ganchos, dos promotores da emigración, que eran quenes sacaban grandes beneficios ás veces da ignorancia dos emigrantes, non? Entón, bueno, eu podo falsificarte a túa cartilla militar, eu podo falsificarte a túa documentación persoal, pero cobrando comisións excesivas por eso, igual que as que lles cobraban cando estes ganchos habitualmente relacionados cas compañías transportadoras, cas navieiras, que facían un bo negocio cos emigrantes e tamén lles cargaban máis no prezo da pasaxe. Non todas, falando desto, non todas as persoas tiveron as mismas posibilidades para afrontar eso, o que era o necesario, comprar a pasaxe para marchar. Para o seu financiamento existiron varios mecanismos para quenes decidían marchar. E volvo ao que decía antes, aquela pequena propiedade que de algún xeito fora impulsora da emigración por antieconómica, sin embargo servía de garantía para adquirir, hipotecándoa, vendéndoa, polo viricueto que fose, servía de garantía en moitas ocasións para comprar o billete que permitía ao emigrante marchar a América. Isto explica de maneira clara por que os galegos, tamén os asturianos e tamén en xeral todo o norte español emigrou máis que o sur. O campesino andaluz non tiña nada que hipotecar, polo tanto, aínda que emigrou xeralmente a través de campañas reclutadas, non unha inmigración espontánea como a que houbo en Galicia. Outro recurso obviamente eran os préstamos particulares, os usureros que existían en todos os lugares a altísimo interés, ou os préstamos feitos por veciños ou parentes, sobre todo que emigraran antes e que xa desde América proporcionaban, adiantaban o precio da pasaxe, ás veces aproveitándose tamén, porque as relacións de parentesco moitas veces son solidarias, pero tamén ás veces son de explotación. Entón, bueno, a aquel emigrante que lle prestaran para ir a Montevideo, para ir a Habana, para ir a Buenos Aires, xa se encargarían de cobrarlle logo, o mellor en horas de traballo, ou pois bueno, non sempre da maneira máis limpia, non de aquel teórico préstamo que lles facían. Neste ciclo largo hai que decir tamén que dominaron os homes, pero as mulleres non estiveron alleas. As mulleres xogaron un papel importante, primeiro de espectadoras do feito migratorio, as viudas de Vivas de Rosalía, non? Que terminaron despois tamén enganchándose sempre en un desequilibrio numérico notable respecto dos homes, precisamente pola propia estructura familiar de Galicia, é dicir, as mulleres quedaban cuidando a casa, cuidando os vellos, cuidando os rapaces, etcétera, porque a casa é unha institución tamén en Galicia, pero con todo iso as mulleres forose incorporando tamén paulatinamente. A altura de 1910 sube extraordinariamente o número de mulleres que marchan, sobre todo cara ao Río da Plata, porque tamén en ese momento os barcos melloraran moito as condicións, non vou decir de comodidade, porque cómodos non eran, pero polo menos de seguridade para cruzar o Atlántico. Decía antes que cando marchaban a un lugar
ou a outro, era porque recibían unha información, era porque chegaba unha información do tipo que fose máis ou menos veraz, ás veces enganosa, pero que polo menos servía para animar e incitar a outros a que foran. Eso explica, obviamente, porque se forxan as cadeas migratorias, as chamadas cadeas migratorias, que máis ben son redes de emigrantes. Porque os de Bergondo foron todos os Estados Unidos, lóxicamente, porque os pioneiros que foran son os que incentivaron que foran outros, porque os do Gondomar foron a Montevideo, polo mesmo. É dicir, esa difusión de información foi a que fixo que se contaxara esa febre migratoria e que foi reflexada tantas veces, non? Isto é unha foto real, é unha foto que apareceu na revista Céltiga, unha revista que se editaba en Buenos Aires en 1927, e que obviamente non é un posado, é no momento no que as mulleres da vila xuntábanse para ler as cartas de América, non? Para ler as noticias dos que estaban alá, e se acaso para decirlle tamén, cando logo de lelas, ois ti, por que non vas ti tamén ao fillo máis pequeno, ou ao sobriño, ou a quen fose, non? Non é, por tanto, unha casualidade que sucesivas xeracións dunha mesma procedencia vayan a un mesmo destino, que non é só un destino xeográfico, é tamén un destino laboral, como vamos a ver despois, non? Respecto da partida, durante o tempo do tráfico a vela, cando aínda non existía o vapor que aparece nos anos 70, e por eso tamén decía antes que o grande movimento masivo aparece en 1870, porque tamén aparecen os barcos movidos a vapor, non? Decía que durante o tempo do tráfico a vela, de Galicia se saía prácticamente de onde che cadraba, de Ribadeo, se que eras da Mariña luguesa, de Vilagarcía, que xa tiña un porto bastante importante, que logo vai a ir perdendo importancia co crecemento de Coruña e de Vigo, pero prácticamente de calquera porto onde houvese un armador con un barco de vela que se arriscara a cruzar o Atlántico, pois podíase salir de ali. Cando o fenómeno se convirte en masiva por la aparición nos peiraos dos grandes portos galegos, dos transatlánticos a vapor, tamén ten a consecuencia de que favorecense moitos negocios que rondan a ese asunto da saída, non? As fondas que estaban cerca do porto, os hotéis onde había que quedar uns días, e se acaso pois o mellor algún máis para que o emigrante pagase antes de sair, os propietarios do transporte terrestre, das carrilanas que iban desde as vilas hasta Coruña, hasta Vigo, todo era un negocio, e os enclaves, sobre todo de Coruña, de Vilagarcía Carril, de Vigo, foron crecendo extraordinariamente, e deron lugar tamén á aparición de novos oficios, non? Todo o mundo coñece esa foto famosa de Blanco, das carreteiras da Coruña que están transportando as maletas no porto, que foi publicada 20.000 veces, non? Eran mulleres as que facían precisamente ese tipo de traballo, de levar porque os transatlánticos non atracaban no mesmo peirao, non se podía, senón lanchóns que trasladaban, e elas levaban hasta os lanchóns os baúles, as maletas, etcétera, non? Eran os portos donde todo empezaba, eran os portos donde se establecían os primeiros lazos de sociabilidade entre os emigrantes, porque todos iban nas mesmas condicións.
Era aí donde, e ti de donde és, eu son daqui, eu son dalá. Ai, bueno, pois cando cheguemos alá estaremos en contacto, imos a axudarnos. Efectivamente, ese agromo de sociabilidade feita no momento da saída logo vai a ter, ao chegar aos destinos, unha repercusión clara na formación das sociedades étnicas que lles chamamos, os famosos centros galegos, casas de Galicia, etcétera, etcétera, espallados por todos os países de América, non? Eran collín este dibuixo porque decía, cando se en fin, investigamos a partir de documentos, a partir de papéis, os historiadores pretendemos non inventar nada, non? Esta é, por exemplo, a emigración pintada por un neno que dice, se pode ler, este es el barco que la trajo. Es unha nena, era unha nena que escribía desde Buenos Aires aquí a súa avoa, falando da súa nai que viñera a ver aquí a avoa, e entón lle escribe, lle di, este es el barco que la trajo a mi mamá, esta es tu casa, le dice a la abuela. E se lle déramos a volta a postal, que non a temos aquí, estaban pintados as galiñas, os pitiños, que a nai lle contara como era a casa da avoa. A nena xa era argentina, ela xa nacerala e que non coñecía. Por iso seleccionei isto, non? Pero decía que no momento que o emigrante sae e que leva esas maletas, eses baúls, donde se levaban pertrechos persoais, pois a roupa, o que tivera para levar para os primeiros días, levaba a documentación que lle iban a pedir cando chegase ao novo lugar, pero tamén levaban pois digamos un material intangible, non? Levaban unha cantidade de sonos, de esperanzas, de medos, porque iba a ser novo todo o que iban a enfrentar. Aquí está a chegada dun emigrante da Coruña al puerto de La Guaira en Venezuela, o día que chegou, xusto o día que chegou, un pouco simbolizando toda esta expectativa, non? Desde logo dificultades non lles ían faltar cando chegaban a outro lado. A búsqueda de traballo, isto é un contrato de traballo que un emigrante logrou chegar a Venezuela, non? Aquí, claro, xa estamos na década dos 50, 60 e as cousas facíanse así, un contrato de traballo, contrato como tal, respaldado xurídicamente, pero ao principio eran puros tratos verbais que non tiñan garantía en moitas ocasións, e que facían que moitos dos emigrantes levaran moitos desenganos. Buscar traballo... que pasou? Nada? Ángel? Por favor. Non, só a sair de aí. Vale. O aforro desde o primeiro minuto. O primeiro que facían era tratar de aforrar desde o primeiro minuto de chegar. Esta é unha conta, por exemplo, dun inmigrante que fora aos Estados Unidos, pero fixadevos, non sei se se ledes aí, cuenta especial en pesetas, es decir, había bancos norteamericanos que xa abrían cuentas en pesetas pola abundancia de inmigrantes de esta procedencia. Os papéis, é dicir, isto que escoitamos a cotío, non? Aquí, non, en mi casa traballa unha dominicana, pero está viendo si consigue los papeles. Isto que escoitamos todos os días, no, está trabajando pero non tiene papeles. Os galegos pasaron por iso. Foron traballadores sin papeles en moitas ocasións. Non porque entraran ilegales, ás veces entraron ilegales, ás veces foron tamén como polizóns, pero había que ir ao consulado español para conseguir unha cédula
que acreditara a súa nacionalidade española. Había que conseguirlo unha cédula de identidade uruguaya ou argentina ou cubana. Había que plantexarse se era bo ser só residente ou era mellor nacionalizarse, naturalizarse. Non, eu non o fago porque eu quero volver. Eu, en cambio, síntome identificado totalmente con este país. Toda esa variabilidade deuse, como podedes imaginar, cada caso é unha historia e deronse todo ese tipo de posibilidades. Dende o principio, os emigrantes, según chegaban, intentaron manter, en termos xerais, de algúns non se soubo nunca máis, pero intentaron manter o contacto directo ca súa terra de orixe, a través desas cartas de América que víamos antes, a través de distintos, máis ou menos asiduas, desde logo non eran como os whatsapps de agora, ás veces un ano, dous ou máis, sin saber do fillo que marchara ou algo, pero por norma xeral o contacto foi bastante asiduo, porque era ademais ese contacto, como dixen ao principio, o que actuaba de motor para que as migracións continuaran, non? Houbo un proceso de intercambio que se produxo desde o primeiro momento, que foi máis alá de ese intercambio puramente epistolar. En moitas ocasións as imaxes acompañaban a ese intercambio epistolar. É moi interesante, non? O análise das fotografías, do que traducen como documentos as fotografías que iban a América e que viñan de América. Houbo tamén unha cousa que se chamou cine de correspondencia, que eran películas no momento ademais temprano da aparición do cinematógrafo, o sea, non estamos a falar de os anos 50, senón de comenzo de século, e facíanse películas aquí para mandar a outra beira do Atlántico, ou facíanse películas alá para mandar aquí aos parentes e que viran como se divertían, sempre a parte linda, no? da cousa, para manter ese contacto. Iso foi o que creou, o que José Antonio Durán chamou, creo eu, con tanto acerto, a parroquia da cá e a parroquia da colá. Esa relación e esa interconexión casi osmótica entre dúas beiras que permitiu e que tanta consecuencia vai a ter logo no retorno a Galicia, do que vamos falar inmediatamente. Por certo, dame córtame el rollo. Ben, entón, pero moito máis frecuente que ese cine de correspondencia, decía, foron as fotografías. Estou segura de que en todas as casas de todos vostedes hai fotografías como as que vamos a mostrar, non? Primeiro están as fotos que van da cá e que van con dedicatoria. Este é o meu avó. O seu pai tiña pensado, como bo sadense que era, levalo aos Estados Unidos, que é onde foron todos os de Sara, non? Entón, el escribía e o rapaz contestaba a seu pai que non estaba nunca aquí. Era ademais unha emigración esta das mariñas, non moi característica. Era unha emigración dentro da emigración, dos que iban nos barcos mercantes e que facían campañas curtas, 6 meses en Nueva York, voltaban, tiñan un fillo por regla xeral, volvían a marchar e estaban así intermitentemente durante o tempo que estaban fora. Non só navegaban, sino que recalaban no Porto da Habana ou de Nueva York. Estaban ali 6, 8 meses traballando na construción, traballando no que fose. Unha emigración moi característica, non? Esta é de moito máis adiante a abuela sola que queda aquí e que manda os netos que están non sei en este caso onde, bueno, para que vexan que está ben. A nai que marchara e que deixara aquí, non son todos fillos dela, pero algúns fillos e amigos, e que lles pedía
que lle mandaran as fotos para ver como medraban. Pero moito máis frecuentes que as fotos de ida eran as fotos de volta. É dicir, esmerábanse moito máis os que estaban fora en demostrar moitas cousas. Demostrar que triunfaran, aínda que non fose de todo certo, demostrar que estaban máis adiantados que de verdad o estaban, demostrar que estaban ben de saúde. E esas fotos de volta foron cambiando co paso do tempo. Ao principio son fotos de estudio. Os emigrantes, xa convertidos alá en inmigrantes, vestíanse cas súas mellores galas. Destas fotos hai en todas as casas galegas, diría eu, non? As súas mellores galas van a un estudio da Habana, de Nova York, de Buenos Aires, fan un retrato e o mandan para aquí, exactamente igual, con un puro habano, novas costumes, novos usos. Pero, sin embargo, as fotos de estudio comparten todas unha característica, e que os rostros son totalmente inexpresivos. É un posado feito expresamente para lucir o look xeral, non o xesto da cara, non? Que ás veces é un tanto inexpresivo, non? Todo moi preparado, nun lugar para que viran como os nenos pois criábanse, ben vestidos, non iban a mostrar outra cara que non fose a cara positiva das súas vivencias, non? Fondos falsos. Que necesidade tiñan estes señores que estaban na Habana de sacarse unha foto con Morro da Habana detrás, si estaban na Habana? O sea, iban a un estudio donde estaba pintado o faro do Morro da Habana, el barco entrando, e eso sí, eles co periódico como un sinal indiscutible de progreso. Quen di aquí o periódico, non? Era puro periódico, non teñen desperdicio realmente a interpretación das fotos, non? Falsas xeografías de fondo, exóticas, pretendendo ser exóticas, cando o exotismo estaba na rúa dos países de América, sin necesidade de cañas de bambú para que se vira. Estes estaban no Brasil, que está cheo de palmeiras, pero foron donde había unha palmeira pintada para estar ali pois ben representados, non? Interesantísimo todo o análise que se pode facer das imaxes, que tamén daban conta do que facían, de cando se casaban, de cando facían os fillos a primeira comunión, de cando nacía un, de cando había un bautizo, e por suposto o máis do máis, o aiga, era o símbolo indiscutible de ter triunfado. Isto en todos os tempos. Esta foto é Caracas, anos 60, pero sin embargo isto deuse sistemáticamente en todos os momentos, e incluso se miramos as fotos da migración a Europa, que non é América, o primeiro coche comprado en propiedade, eso hai no que mandar, porque é o sinal que comproba ao emigrante exitoso, do que non se contaba canto tiña que sacrificar para adquirir, e máis estes coches, non? Que aquí non víamos isto nunca, porque claro, hai que darlle a volta a cuestión. É dicir, esta foto é dos anos 50, aquí os anos 50 foron bastante chatos, o sea, bastante, en fin, entón, evidentemente o progreso estaba do outro lado do Atlántico, non? O coche, por excelencia, aparecendo en todas as historias. Os ratos de lecer co coche de fondo, evidentemente, de como, donde pasaban. Isto é el Junquito, o sitio típico donde iban todos os emigrantes que estaban en Caracas, ¿no? Donde os galegos dominaban o negocio dos chicharróns. Algo pasou que volvimos ao principio e que non enganchou coa... Esta era a última da... Acordaste do primeiro... Bueno, en fin, quero decir que o estudio das imaxes que foron acompañando ao proceso... Era 27 aquela? Sí. Sí, esta é.
vas a poner en Sí, ese modo. Perdón, é que non quería que se movese, porque se non tens que ir pasando, tío. En modo presentación vais sobre o saco. Sí, vai dando, señor. Sí. Bueno, esta foto, curiosamente, foi atopada aquí en Betanzos, nunha casa que iba a ser tirada. Alguén dedicado ás antigüedades recolleu un álbum que había aí, e había unha colección extraordinaria de fotografías do estilo deste que van dando conta prácticamente a diario do que fai esta familia que era betanceira. Os ratos de lecer, decía, as prácticas do deporte, donde iban pois un día de excursión. Esta vivía en Buenos Aires, pero un día foi a Mar del Plata, por exemplo, as festas que tiñan en determinados lugares, a posición social que ían acadando a medida que iba pasando o tempo, os lugares máis ou menos exóticos que visitaban, experiencias aquí en un cañaveral en outra época de moi distinto tipo, lugares atípicos totalmente do que aquí era coñecido, bodas, bautizos, mulleres liberadas que non existían aquí, en bañador, en unha piscina, anos 47, 48, que escandalizarían as aboas de aquí cando viran este tipo de fotografías, cumpleanos, celebracións varias, experiencias insólitas que viviron algúns emigrantes, como este que se foi en Venezuela a visitar os indios motilones e quedou ali unha larga temporada, que fixo unha excelente colección de fotografías, por certo, non? Pero non eran as fotos solamente as que iban e viñan, había outras cousas que tamén iban e viñan, como por exemplo a música, non? Tanto é así que poderíamos falar de músicas da emigración, de músicas que foron emblemáticas na emigración, de músicas exportadas de Galicia polos propios emigrantes, que eran casi que himnos na emigración. Unha noite na eira do trigo, Dous amores, Un adiós mariquiña, foron gravadas en estudios de Nova York, de La Habana, de Buenos Aires, precisamente pola demanda que se producía de ese consumo étnico. É que a música acompañou sempre aos emigrantes cando marchaban e cando estaban alá, e ademais foi un referente das grandes sociedades creadas polos emigrantes, que unha das súas características do extraordinario abano que tiveron as sociedades galegas forxadas en América foi precisamente a do recreo, non a única. Estos son, por exemplo, os carnés de baile do moi ilustre Centro Gallego de La Habana, donde ao final xuntábase a élite dos emigrantes gallegos da Habana, porque tamén entre os emigrantes houbo clases, houbo élites, non? E que chocaban con as festas máis populares dos sectores medios ou máis baixos do conxunto dos emigrantes que non ían a esas grandes festas do poderoso Centro Gallego, pero que se reunían pois nun xardín ou en un lugar para celebrar as súas. O mundo do traballo foi tamén un dos grandes ámbitos de sociabilidade. Como decía antes, as cadeas migratorias forxadas en orixes comuns tiveron destinos comuns xeográficos e laborais. Non é casualidade que a Mariña lucense fose toda a Cuba e terminase toda empregada no sector do tabaco. Non é casualidade que os que triunfaron como tabaqueiros, que empezaron como modestos torcedores de tabaco, pero que logo crearon fábricas como Ramón Allones, por exemplo,
moi coñecida en Cuba, ou como la Devesa de Pedro Murias, nome evocador da súa lugar de orixe en Ribadeo, a Devesa, unha das grandes tabaquerías donde empregaba sistemáticamente os galegos que chegaban. E quenes chegaban? Os seus paisanos, eran todos de Ribadeo, de toda esa comarca, non? Pero igual que podemos falar, tomamos o exemplo do tabaco, non? Pero poderíamos falar igual en Cuba dos mineiros das terras de Viana, os baratilleiros da Terra Chá, os afiadores de Ourense, os mariñeiros das rías de Betanzos e Ferrol, que foron, entre Betanzos e Ferrol, que foron non a Habana, foron a Manzanillo, a un sitio moi concreto donde había un ingenio azucreiro que empregaba a mariñeiros de estas rías, precisamente, non? Os xa mencionados mariñeiros da Mariña Mercante de Bergondo, de Oleiros, de Sada, que foron os Estados Unidos, pero tamén de Ribeira, do Barbanza, que movilizaron cadeas moi concretas cara a Manhattan, a Queens, a Newark, aos alrededores da cidade de Nueva York, non? Mariñeiros da Costa da Morte, que foron o Perú, que crearon as primeiras empresas pesqueiras do grandísimo porto que hoxe é Chimbote, por exemplo, en Perú, xentes de Malpica, de Corcubión, de C, concentrados en ese sector. Os emigrantes que foron a Brasil, aos moitos brasiles que hai dentro de Brasil, que dominaron os negocios de hostelería en Sao Paulo, en Río de Janeiro, en Salvador de Bahía, onde foron comerciantes, onde foron xolleiros, basicamente, ou donos de tendas de secos e mollados, pero que tamén foron as siringueiras da Amazonía, ao abeiro do caucho, cando o caucho se convertiu no motor económico de eses estados de Brasil, ou os donos de hotéis que nutriron a cidade de México, moitos deles galegos e moitos deles de Carballino, ou de outros lugares de Ourense, de Avión, de comarcas ben definidas, carniceiros do Valmiñor en Montevideo, panadeiros de Carballo, taximetristas ou conductores de colectivos de Ourense en Buenos Aires, porteros de Carballino en Caracas, é dicir, gremios enteros, nichos laborais enteiros copados por inmigración procedente de Galicia, e sobre todo onde foron lexión en todos os países foi nos famosos tendas de, que aquí lle chamábamos ultramarinos porque nos viñan de ultramar, pero que ali chamábanse bodega en Cuba, almacén no Río da Plata, el gallego bolichero, el gallego de Manolito, de Mafalda, que precisamente é o arquetipo de a imaxe estereotipada do galego que estivo naqueles lugares. Por outro lado, paralelo ao mundo do traballo, a inmigración galega foi quen de construir fora ou de descubrir fora unha identidade da que non era consciente cando estaba aquí, cando estaba no país. Unha identidade étnica claramente diferenciada da que xa hai agromos desde finais do século XVIII, comenzos do século XIX, cando, por exemplo, a cidade de Buenos Aires foi tempranamente no século XIX atacada polos ingleses, configurouse un tercio de gallegos, o que quere decir que xa abundaban na cidade de Buenos Aires para loitar contra a invasión inglesa, pero que desde logo agromou de maneira clara durante a emigración a Cuba, porque ademais Cuba foi colonia española hasta 1898 e polo tanto aí xuntouse a aparición de un nacionalismo contaxiado tamén polo nacionalismo cubano de aquel momento. Todo o mundo sabe que Follas Novas de Rosalía de Castro foi publicada gracias aos galegos da Habana, a primeira sociedade étnica, a Sociedade de Beneficencia de Naturales de Galicia,
Todo o mundo, desde entón Rosalía foi o icono máis representativo na inmigración en calquera dos países, xunto coa figura de Santiago, obviamente, que tamén exportouse a través de a inmigración. Todo o mundo sabe que a Real Academia Galega foi creada polo apoio dos emigrantes de Cuba e despois apoiados tamén polos do Río da Plata. Todo o mundo sabe que o himno galego foi creado precisamente na Habana e que estreouse en 1906 no Teatro Chacón, o teatro donde hoxe é o Gran Teatro Nacional, é o centro, o antigo edificio do centro gallego. Pero o símbolo por excelencia da identidade na inmigración deuse despois da Guerra Civil. A presencia de Castelao como exiliado no Río da Plata deu lugar á formación do Consello de Galicia, a primeira institución galega creada desde a emigración, como se fose o antecedente da Xunta de Galicia, institucionalmente falando, do que, por certo, o arquivo de Betanzos dese Consello de Galicia conserva a súa acta fundacional entre as riquezas que ten. Pero a inmigración tuvo outro efecto, que foi o retorno, que foi a outra beira, que foi o que trouxo a inmigración a Galicia, porque mirada de outro modo, máis alá do que os galegos contribuíron en cada un de eses países, sin poñer en dúbida a desestructuración que desde o punto de vista demográfico, familiar, etc., supuxo para Galicia. Non se vai a decir que veo aquí Pilar Cajeao a decir que a migración foi boísima, sin poñer en dúbida todo eso. Resulta evidente que impactou no proceso modernizador galego desde moi diversas ópticas, entendido incluso ese retorno como algo máis alá do verdadeiro retorno físico de algúns dos emigrantes. A emigración impactou en Galicia a través das remesas bancarias que conseguiron capitalizar Galicia, é dicir, nutrir a rede financiera de Galicia co que os emigrantes mandaban, cheques que se cobraban aquí, que se xiraban e se cobraban aquí. Conseguiu tamén, son estes distintos modelos, conseguiu tamén liquidar definitivamente o réxime foral e devolver a propiedade gracias precisamente a esas remesas. Contribuiu extraordinariamente á modernización agraria e industrial, invertiuse no agro, pero non só en mellorar o propio, sino en dar formación aos campesiños, con escolas experimentais, con misións pedagógicas que beneficiaban ao agro galego. E do mesmo xeito cambiou esa inmigración os hábitos e a vida cotidiá de Galicia. Por que se bailaban ritmos americanos en todas as verbenas galegas? Por que non houbo que esperar a que viñera a Panorama para que sonaran ese tipo de ritmos? Porque todo o mundo tiña un parente en Venezuela ou en Cuba ou algo, e xa sonaban aquí os ritmos que logo se chamarían salsa, que era antigo son, en Betanzos, na Coruña ou donde quera que fose. Por que lle debemos a inmigración, a escolarización de Galicia, máis de 300 escolas espalladas por todo o territorio galego, algunhas delas en Betanzos, gracias á filantropía de os García Naveira, pero chegaban a donde o Estado non era quen de chegar. Proporcionaban a oportunidade aos rapaces de se formar, de escolarizarse e de acadar un nivel de instrucción que lles impedira emigrar, ou que se o facían o fixeran con formación para poder facer frente ao mundo. Favoreceu a inmigración iniciativas sociais de distinto tipo, novedosos proxectos culturais, que vou a decir aquí na terra do pasatempo, non?
con esta solamente unha única mostra de todo o que ensina o pasatempo, que un debe de pensar como mirarían o pasatempos betanceiros de entón, de que lles estaban a falar, que era eso, que era toda esa idea de modernidade traída de outro lugar. Cambiaron a gastronomía. Que iba a ser de Galicia sin churrasquería, sin churrascadas, sin parrilladas? Eso ven de man dos emigrantes retornados do Río da Plata. Deron lugar a curiosísimas manifestacións arquitectónicas, da que hai unha... bueno, eu elexín aquí a Torre dos Moreno de Ribadeo e a verdad podería ter elexido a Casa dos García Naveira da Plaza do Campo, non? Que é outro estilo, pero que difunden aquí pois estilos novos, descoñecidos, que mudan a configuración da cidade, non? Betanzos constitúe, creo eu, un clarísimo exemplo de todo isto que tiven que decir ao final a correr, é dicir, de como a inmigración cambiou definitivamente o efecto da emigración, quero decir, cambiou definitivamente a historia de Galicia e non a podemos explicar sin tela en contra. Para rematar, felicitámonos todos, como dixo antes Alfredo ou Ángel, non recordo, de que por fin unha das grandes obras testimoniais da herdanza da emigración, o pasatempo, veña de ser declarada interés de ben cultural, e que de verdade, porque unha cousa é a declaración e outra cousa é ver agora que alcance pode ter eso, sexa preservada como verdadeiro patrimonio desta vila, pero tamén como testemunha histórica dun fenómeno o da emigración que sin dúbida é un dos eixos máis salientables da historia de Galicia. Moitas gracias. Ben, pois moitas gracias, Pilar. Nunca está de máis facer memoria, sobre todo se estamos un pouco atentos ás novas que veñen últimamente de Europa. E, bueno, está ben repasar toda a nosa historia máis recente para comprender certos aspectos do que está pasando. Como xa é habitual nestas conferencias, abrimos agora un pequeno coloquio para todos aqueles que queiran facer alguna pregunta, e seguro que sí que hai alguén que se anima, porque, bueno, non sei se coñecedes o Roberto Ar pasou por aquí ao escribir os seus aguafuertes gallegos, igual que había colonias en Estados Unidos, en Cuba e demais. El quixo entrar aquí no pasatempo e viu que ese día non podía entrar, entón paseou por toda a vila buscando a alguén que lle abrise ou que lle buscase a maneira para poder entrar, e quedou sorprendido de como os betanceiros usaban o che, que parecía isto Buenos Aires. Entón eso quere decir que moitos dos betanceiros acabamos naquela zona de alá. Entón seguro que hai algún que por aquí quere contar a súa experiencia familiar. Todas las causas que dijiste por las que emigró el gallego a América y que después posteriormente ya sería a Centro Europa, digamos, pregunto, una de las causas también sería el que para ellos el tener el mismo idioma, bueno, el mismo, a ver, que era una manera de facilitarle o no, o eso en su momento no tuvo nada que ver. Mira, sobre eso se ha discutido mucho, ¿no? Porque, claro, por un lado dice, bueno, las grandes cantidades fueron a países hispanohablantes o a países lusófonos, como el caso de Brasil, donde tampoco había dificultad porque era parecido al gallego, pero eso se rompe un poco con lo otro que acabas de decir, que los que fueron a Alemania no sabían alemán, los que fueron a Suiza no sabían alemán o italiano, dependiendo al cantón donde fueron, y los que fueron al Reino Unido sabían inglés. Entonces, hombre, hay unas afinidades culturales que pueden justificar los volúmenes, pero en general fueron porque había oportunidades. O sea, en el momento que van a América Latina es porque son sociedades en plena construcción, donde todo está por hacer, donde todo es posible, donde la movilidad social es rapidísima, además, y está garantizada.
Y a Europa no van a lo mismo, no van a movilidad social. Anda que no lo pasaron mal los de Europa, en barracones, en Suiza, en distintos lugares. No, pero allí lo que se hace es dinero rápido. Por eso la emigración a Suiza es de más corto ciclo, por decirlo así. Y por eso la emigración a América se detiene cuando el crecimiento de aquellos países se detiene. Porque entonces ya no hay lo mismo. En algunos casos pudo operar el tema de la lengua, pero no fue el determinante, creo. Sí. Mira, eu son da Mariña de Lugo e ali, como dixo antes, emigrou a maior parte da xente para Cuba, ¿no? E hai un gran patrimonio de casas indianas, pero a mí me manda na cabeza unha cousa, foi xente que se foi, emprendedora, que triunfou, pero que nun momento determinado, moitos regresaron, e non foron quen de manter ese estatus, arruináronse e as seguintes xeracións, salvo casos excepcionais, a seguinte xeración dilapidou todo o que tiña. ou pasou fatal ou acabaron emigrando. Na seguinte, digamos, tanda de migración é Europa. E é algo que me chama a atención, como alguén que é capaz de irse do seu lugar, de traballar, non sei exactamente de que, pero de facer grandes fortunas, de vivir tan ben, non é capaz de ver que a vida vai cambiando e que para asegurar que esas novas xeracións ese nivel de vida se teñen que readaptar, teñen que invertir en outras cousas, aparte que, bueno, o de Cuba tamén nos colleu un pouco a contrapé, non? E é algo que me pregunto sempre, por que sucede eso? Bueno, a ver, primeiro que non é, creo eu que non foi así en todas as circunstancias, non? No caso de moitas das grandes fortunas da Mariña luguesa, non? Digamos que tamén volveron en momentos pouco oportunos, por decirlo así, non? Bueno, os que volveron a consecuencia da Revolución Cubana, eses, claro, ese non volveron, es que escaparon, si non se deron de conta antes para sacar o capital, o perderon directamente, non? Pero incluso os que os volveron en outros momentos, bueno, hai que ver que esta non era tampouco unha economía en crecemento, depende en que momento volveran. Os que souberon invertir estratégicamente en sectores, pois sí que saíron adelante. A ver, que é a cidade de Vigo se non a inversión das remesas dos moitísimos ourensáns que en vez de invertir en Ourense invertiron no crecemento urbanístico de Vigo. A ver, habería que velo en distintos momentos. En moitas ocasións pasou outra cousa. Creeron tamén que o diñeiro era infinito, e as segundas xeracións creeron que eran millonarios para sempre. Logo chegan as terceiras e teñen que volver a emigrar, non? O sea, cada circunstancia non hai unha explicación única, sino que depende de volven, a donde volven, que é o que fan, entendes? E no caso da Mariña, claro, Cuba marca moito, non? Bueno, moitos xa se arruinaran en Cuba, ou deixaron en Cuba o capital e lles pillou a crise do 29, a outros lles pillou a de 59, o sea que aí tamén é moi particular, non? Foron todos a Cuba, os da túa terra, non todos, a Casa dos Moreno, esta que está aquí, que é o edificio fantástico, que sabes que foron a Argentina, sí, pero foi dominante a emigración a Cuba, sí, efectivamente. Sí, e logo eso, pues, completamente na miña aldea, non recordo ningún que non vivise pues, malamente despois, ou incluso eso, a segunda xeración se tuveron que emigrar. Tuveran que marchar. Moitas gracias, Pilar, por esta estupenda panorámica. A ver se podes facer algún comentario alrededor da posible diferencia de impacto dos emigrantes que marcharon a América galegos en relación con outras rexións ou zonas de Europa. É dicir, hai diferencias entre ese impacto aquí en Galicia e os emigrantes acá?
outros que marcharon, italianos, etc. Hai algo que sexa interesante comentar? Bueno, habería que facer efectivamente un estudio comparado, non, de moitos deles, de moitas das grandes colectividades, por decirlo así, non, que foron fora. En termos de Estado español, por exemplo, os asturianos tamén fixeron bastante parecido que os galegos na creación de escolas, tal, pero menos. Os cántabros, eu diría que isto foi así como casi como de occidente hacia oriente, non? Tamén é verdad que vai disminuindo o número dos que foron de occidente hasta oriente en España e polo tanto os efectos menores. Si hai colectividades italianas, de algunhas rexións italianas que tamén expulsaron moitísimos emigrantes, irlandesas, sin dúbida. En Irlanda tamén vese un impacto do retorno en determinados lugares. O mellor tamén foron, tamén iso vai a depender dos momentos, non? Porque claro, os galegos salen as riadas durante un momento que estáse a facer a industrialización de Galicia, entonces eses efectos de retorno donde non hai todavía un tecido financiero, ese retorno notase moito, e as outras colectividades retornaron en outros momentos, os grandes colectivos. Con todo é interesante. Agora, eu creo que os emigrantes sempre deixan pegada, o sea, sempre deixan pegada no retorno, de que vive actualmente Cuba, de las remesas dos que están fora, de que vive agora na nova crisis que están a pasar Ecuador, por exemplo. Hoxe acompanábame aquí un colega ecuatoriano que veo comigo hasta Betanzos, anda paseando por aí, e decíame, bueno, falando de esto de migración, eles tamén son un pueblo tremendamente migratorio, non? E decía, me decía, si vas ahora ya, que fun hai uns anos, e veíanse moitísimas casas dos ecuatorianos que estaban aquí en Murcia, en Valencia, nos Estados Unidos, e agora que están volvendo a salir outra vez. Entón, no momento de auxe da inmigración, os efectos no lugar de orixe deixanse notar. Non sei decirte neste momento se somos os máis ou non. En termos, que é algo que creo que ti coñeces ben, no, de os efectos sobre a educación e a escolarización, ese foi fantástico. Se non, aquí hasta a República non houve escolas, a non ser as dos emigrantes, prácticamente. Ninguén máis anima? Pois deixámolo aquí, entonces. Moitas gracias a Pilar, moitas gracias a todos por vir hoxe hasta aquí, e gracias ao Concello de Betanzos.